Ribeira nós entendemos por ribeira, pois un viñedo. De feito, ois falar a moita xente e dice vou á ribeira, non di vou á viña, di vou á ribeira. Estamos aquí nunha boca ribeira, que era unha palabra moi querida por don Ramón Otero Pedraio. Estamos na entrada á Ribeira Sacra. Daqui para baixo viven os ribeiraos e as ribeiras. Nas aldeas da ribeira, toda a casa tiña o seu viñedo, é dicir, que tiña unha relación co viñedo, co viño, xa de generacións. Isto todo eran viñas, e para lá, isto que se ve todo a monte era viña. Isto para arriba era viña, todo. Todo isto para arriba, todo isto era viña. Aquí, na ribeira, os froitos veñen antes. As cereixas, todo o mundo sabe que maduran moito máis cedo. Entón, cando hai un sitio, cando hai un lugar que é parecido, é dicir, que é máis quente e as froitas veñen antes, tamén decimos que isto é unha ribeira. A xente teno tan interiorizado que denomina o viñedo como unha ribeira. Aquí a vida era moi difícil, os traballos eran todos moi difíciles porque isto é moi pino, todo é pendente, vayas por onde vayas, sempre tens que subir ou baixar. Entón, cando hai un lugar que é así tamén moi inclinado, moi pino, moi en costa, decimos que é unha ribeira. Berrábamos os de alá, e os rapaces de alá nos berraban os de aquí, e comunicábamos perfectamente, e montábamos unhas juergas que non te podes imaginar. A conversa é tan máxico que estamos conversando persoas cunha distancia infinita. Antes de existir os móviles, conversábamos, non? E é fermosísimo. O río é o eixo e é como a canle que nos une, e a paisaxe é a que conforma ese diálogo, esa maravillosa forma ou xeito de dialogar. O sea, a sonoridade, o eco, é tan magnífico que a xente conversaba. Tocaban a gaita desde enfrente e a rapazada bailábamos aquí. Chanqueiro. O chanqueiro era un vaso xa de determinadas dimensións, xa levaba un golpe de viño. E tamén o neto, o cuartillo, que din que tiña alrededor de medio litro. E era un vaso que solía estar nas bodegas para beber. A xente daquelas bebía ben, non hai queixa. Na ribeira bérrase moito, porque se escoitan os de enfrente, escoitan os do outro lado, entón aturuxábase moito. O río tamén é a riqueza dos nomes, da singularidade dos penedos. Por exemplo, cantos nomes ten unha fervenza, cachoeira, auga caída. Había o oficio do barqueiro, o oficio que se cobraba, xa no inventario do Marqués de Ensenada se sabe o que se cobra por cruzar. E había os pasos de barca, por iso en moitos lugares chamanse porto. A pesca nestas zonas baixas da ribeira era un complemento económico moi importante. Digamos que non se dedicaban únicamente á pesca, sempre seguían cultivando terras, traballando co gando, pero sí que era un apoio económico importante. Aquí hubo un gran pescador. As truchas máis grandes que te podes imaginar, e as anguilas máis grandes pescabas el. El foi do que viviu toda a vida. Todo cambia, vai cambiando os usos, e moitas destas ferramentas ou utensilios que se utilizaban
non vanse perdendo a forma de denominalos porque non queda o seu uso, non hai uso, desaparece hasta a forma de denominalos. O perder os oficios eu chamaría unha catástrofe po país. É un pouco amosar unha vida que desapareceu completamente coa construción dos encoros, porque cambiou completamente a paisaxe. Si as cousas non teñen un porqué, pois dificilmente se van a conservar. Sin embargo, se cumplen unha función, seguramente a xente se fixe de alguma maneira, seña didáctica, seña de lecer, vai tender a conservala e apreciala de mellor maneira, non? Vimos do río, e vimos da ribeira, e vimos das árbores, e vimos dos ecosistemas, e temos que coñecelos para poder protexelos. Un xeito de coñecelos son as verbas vivas. Hai que entender cada espacio á hora do cultivo, e eu creo que a xente de antes si sabía o que había que facer en cada sitio. O que se perdeu, pois estamos un pouco intentando volver a entender como entendían eles pois esas ladeiras, non? O problema é o relevo generacional, non? Neste tipo de oficios. Hai tamén rapaces que pouco a pouco pois van collendo as súas maneiras. É dicir, eu estou facendo con esta xente o que antes fixeron comigo, non? Leválos a un terreno de coñecemento, que sería a cultura, a tradición, e o día de mañá nunca se sabe o que pode pasar, non? Esa Ribeira Sacra que é un mundo que acabamos de ver, é un mundo con toda a súa cultura do viño, é un mundo máxico, sagrado, cos seus mosteiros, co seu románico, coas súas xentes que vimos os cesteiros, os adegueiros, todo tipo de persoas. Ou nos sentimos orgullosos do noso patrimonio e o defendemos con ese orgullo que leva ao amor, ou perderémolo.